Por que empeñarnos en que a paz e a non violencia estean presentes e se abran paso? É unha utopía ou xa é unha necesidade? Quizás sexan as dúas cousas, pero cada día séntese máis como unha necesidade. A violencia en todas as súas formas, en todas as súas expresións, móstrase, sen disimulo. A veces parece normal, pero non o é. A nosa conciencia non pode dixerila e as nosas vidas escurecen cando aceptamos a súa presencia. As guerras e a discriminación por ser persoa negra, latina, pobre, sen papéis ou diversa, por ser quen es, non só se daña a quen non encaixa no modelo que se nos impón. Este daño remata contaminando todo. Rebelámonos ante este estado de cousas. Queremos superar a violencia, queremos converternos en persoas non violentas e empáticas. Empáticas coa persoa negra, coa inmigrante, a pobre, a palestina, a desempregada, a explotada, a diversa. Queremos contaxiar de empatía ata os confins da terra. Sí, é posible un mundo sen guerras e sen violencia. É porque o podemos imaginar, está na nosa cabeza e no noso corazón, porque somos miles de millóns, a gran maioría, que non queremos as guerras. Queremos vivir en paz e tratarnos ben. Só un pequeno puñado insiste na destrucción. Rebelámonos ante este estado de locura, onde o diñeiro se pon por riba da xente. E baixo esa lógica justifícase calquera atropello. Hai algo sincero, antigo e difícil de practicar, que pode guiarnos cara a outro paradigma. É a regra de ouro, que se estuvo falando. Trata as demais persoas como queremos ser tratadas. Esa regra reordena as nosas prioridades. Pon as persoas no centro, en donde teñen que estar. Non ao diñeiro nin a outros fetiches. Tratar ben a quen está ao meu lado e tratarme ben a mí mesmo. É así de sincero. É difícil, pero non haberá cambio social sen un cambio persoal. Desde esta premisa, este pequeno pero insistente equipo de base de Mundo sen Guerras e sen Violencia pon en marcha a campaña Imos ilegalizar as guerras. Oxalá me poda escoitar todo o planeta. Ese é o noso propósito. Oxalá poidamos contaxialo ata os confins do planeta. Seguramente é unha utopía, pero unha utopía chea de necesidade. Convidámosvos a sumarvos a esta campaña. A soas podemos avanzar só uns pasos. Xuntas e xuntos podemos chegar moi lonxe. E como o faremos? Con accións sinxelas. Un pequeno kit, pregos de sinaturas, propostas de traballo persoal e presenza na rúa, sobre todo na rúa, falando coa xente, recollendo sinaturas para leválas ao Concello da Coruña, á Diputación, á Universidade, á Xunta, ao Goberno de España, á Unión Europea, á ONU e a donde faga falta. Contaxiando todo, plantándonos fronte ao nihilismo e rebelándonos, creando pequenos grupos autónomos e creativos en acción, desactivando as bombas nucleares de aí afora e as bombas nucleares de aquí adentro. Rebelámonos ante o sinsentido e facémolas xuntas e xuntos. Moitas grazas.